A vida do perseveiro empeza así, os plans de explotación da cofradía, teñen uns horarios para entrar na pedra, todos juntos, e teñen outro horario para salir das pedras. Cando terminan a faena, os teñen que salir da pedra, por exemplo, se entran ás 10, 2 horas antes e unha despois das pedras. Iso é o que se leva aquí na cofradía da Illa. Todos estaban todos no mar, todos os preseveiros no mar, a ver como vale os días pasados, valeu bastante ben o presevero. Eu penso que debe dar ben hasta pasar o fin de ano. O traxe neopreno para a xente, os preseveiros, desde logo, os nadadeiros, os que andan ao origen, foi a mellor cousa que pudo asistir, porque, aínda que os levo mar, a calquera perseveiro, vímolo aí un momento, que flotan no mar. Se non é a jamela que está ali, que pode nadar por outra pedra, e non pasa nada, comprendes? É certo que leva un golpe, pero ese home é sempre recuperable. Perseveiros, o traje, sempre recuperable. Ou vivo ou morto, sempre se conta. Sientes un poquinho de adrenalina, tamén un poquinho de medo, pero, bueno, sempre contas con os compañeiros que estén aí para acollerche. Hai que ter cuidado, pero hai que ter un poquinho de sorte tamén cas caídas. Somos 4 compañeiros de 2 embarcacións, fondeamos unha, traballamos coa outra, por seguridade, moito mellor. Claro, non queda na lancha. Os outros compañeiros por botes e nas pedras que se vesa, claro, non todos os días son a mesma situación, é que vesa que se pode traballar. Vamos a ver, un poquinho de mal andaba, pero un día bo. Hemos tido días bastante máis malos. A veces medo. Sobre todo adrenalina, máis que medo. Traballábase bastante ben comparado cos días atrás. Os, bueno, menos mal. Os traballábase bastante ben. Home, non cabe duda que sempre hai pedras moito máis peligrosas que outras, pero bueno, iso hai no que ir vendo a medida que ves os compañeros que estén dispostos a saltar a pedra.